Ola, chámome sou Nogueiras Feijóo e son de primeiro de bacharelato do grupo B. Vou facer unha presentación da novela 3.14.16. Bueno, este libro foi escrito por Rocío Leira Castro, que naceu en Cee no ano 1979. Licenciouse en Matemáticas e dirixe un centro de formación para universitarios en Compostela. Dende moi cativa comezou a escribir e a participar en diversos certames literarios nos ámbitos do relato curto e a poesía, cos que leva obtido numerosos premios literarios como o Díaz Jácome de Poesía ou o Xaime Isla Couto. Bueno, esta novela é en realidade un xogo de intriga na que asistiremos á investigación e resolución dunha serie de asasinatos que teñen lugar na Facultade de Matemáticas da Universidade de Compostela. Tras o primeiro asasinato, o profesor Benavides comeza a recibir unha serie de correos electrónicos nos que se lle propón participar nun xogo de adiviñas coa promesa de que os problemas poderán leválo á resolución do crime. Os correos virán en ocasións acompañados de fotografías que testemunhan que só o autor material do crime pode estar detrás desas mensaxes, polo que o profesor decide aceptar a proposta e tratar de resolver este misterio. Para iso, contará coa colaboración dunha das súas alumnas das clases de lóxica, cuxo nome é Silvia. A ese primeiro asasinato non tardan en seguirlle outros e, consecuentemente, novos xogos de lóxica, matemática, que agochan novas pistas polo que a resolución do caso semella apremante. Bueno, como protagonistas principais desta obra temos a Silvia, que é unha estudante moi aplicada e enigmática a que lle gustan os acertixos e, polo tanto, resolver problemas de lógica. Por outro lado, temos a Benavides, que é un profesor da Facultade de Matemática ao que tamén lle gustan os teoremas matemáticos. Pero dar clase na facultade non lle fascina moito, xa que é o traballo que veu despois do seu fracaso ao recibir un premio por axudar nun descubrimento. Bueno, a min pareceume unha novela entretida e que te engancha ata o final, xa que queres saber sempre quen é o asasino. Pero tamén he de dicir que me parece interesante a forma na que inclúe teoremas matemáticos e adiviñas nos homicidios. A min o final da historia sorprendeme moitísimo, xa que detrás hai unha historia dunha vinganza moi ben planeada. En conclusión, a min gustoume moito, fíxoseme moi entretido, a verdad, e ademais é fácil e rápido de ler, é dicir, é un libro curto que ten un vocabulario sinxelo. Non se complica ao explicar as cousas. Eu recomendaría sobre todo ás persoas que lle gusten os libros de misterio.